Que tal, señoras e señores? Un saúdo e moi boas tardes. Vexan que magnífico día fai polas Rías Baixas neste rally Rías Baixas que volve o supercampeonato coa edición número 57. Unha edición que está sendo espectacular no que se refire aí aos tempos, a loita que hai polo primeiro posto. Se definiu un pouquiño máis no penúltimo treito cun Ruilova que está a correr rapidísimo e moi ben por estas estradas. Os asturianos, o trío de asturianos que está dominando esta carreira con Ruilova primeiro, ten a 10 segundos a Cachón, Coete está a 14 pero a tan só 4,8, non chega aos 5 de Cachón. Aí haberá unha bonita e fermosa loita por ese segundo posto e despois atopamos a dous galegos que son, podemos sumar a tres, pero neste caso litando polo terceiro, polo cuarto lugar é Javier Pardo e Cajiao, unha diferenza de 2 segundos e medio prácticamente entre os dous a favor do piloto alaricano. E ben, veremos que sucede mentres vemos algunhas das imaxes dos últimos treitos. Aí vemos a Coete Suárez que sufriu unha penalización que de non ser por ela estaría ahora moi, pero que moi preto de Ruilova. E ben, para comentar todo isto temos aquí un convidado de excepción, de honra, o noso copiloto tamén habitual no programa Todo Motor, David Vázquez, copiloto nestes momentos de Pepe López. Despois comentaremos un pouco como vai esta temporada un pouquiño atípica, pero moi boas tardes primeiro, David, que tal? Hola, boas tardes, pois moi ben, encantado de estar aquí con vos, disfrutando deste maravilloso retorno do Rías Baixas Supercampeonato. Bueno, tres os asturianos que demostran por que son tamén os, vamos decir, os profesionais, ¿no? deste campeonato que loita máis fermosa e chegamos ao último treito con moito por decidir. Aquí ninguén pode cometer erros. Sí, efectivamente, están demostrando o trío de cabeza que teñen un ritmo altísimo, nadie se consigue chegar. Pero bueno, hasta o rabo todo de toro e nadie pode levantar, xa que Coete vai intentar superar, chegar hasta o segundo posto, que está a 4 segundos, e Ruilova non se pode relajar tampouco demasiado porque veñen detrás e les van a imprimir un ritmo moi alto. Diego Ruilova que de conseguir vencer pois lograría o seu segunda proba neste supercampeonato, despois de vencer na segunda proba tamén no que fora o rally de Sierra Morena en Córdoba. E ben, estamos vendo xa pois casi todo preparado para comenzaremos con Unai de la Dehesa e tamén copas en xogo. De feito, Unai está liderando pois tanto a Beca Junior, o Desafío Peugeot e o Peugeot Rally da Copa Ibérica. Cando cheguen a liña de meta, cando cheguen a Salceda, pois aí estará o noso compañeiro Rodrigo Pérez da Radio Galega pois pulsando as opinións de todos os pilotos e a ver que nos contan. Non poderá falar, non creo, con Iván Ares, lamentablemente. David, esta non é a súa temporada e por un golpe no penúltimo treito tivo que abandonar outra vez cando comeza este último treito con Unai de la Dehesa. Sí, como ti ben dís, Iván tuvo que abandonar no enlace desde o penúltimo treito ao último, golpeou un guardarraíl e torceu o puente traseiro, co cual era complicado proseguir, bueno, pero este ano non está sendo del, unha temporada hacia capa Iván que xa, hombre, parece que se empeza a desesperar un pouquiño porque non lle salen os resultados e, bueno, desde aquí desexarlle a suerte po seguinte rally. Bueno, estamos vendo como este treito, 12,6 kilómetros, temperatura pois non é moi alta, a verdade, está ben para vos que dentro tedes as temperaturas máis altas, non é Ourense, ainda que esta temporada non fixo tanta calor. Vemos que incluso hai certa brisa tamén. Bueno, as condicións son moi boas cando estamos vendo a clasificación xeral, pero isto pode mudar moito. Estabas facendo contas, isto vai dar, bueno, apretadísimo antes deste parón, non, de verán, sí, e antes de chegar precisamente a Asturias, a dous rallies en Asturias. Sí, estuve facendo as miñas cábalas, aí vedes a clasificación dos puntos, porque existen dúas clasificacións, puntos brutos, pero sabedes que a final de temporada podemos descartar un resultado, entonces si facemos en verdad os netos, isto quedaríase, pero vamos, a un suspiro, todos na mesma puntuación máis ou menos, os tres primeiros, vamos, me refiro. Bueno, pola túa experiencia, 12 kilómetros este último tramo e estas diferencias, suficiente para Ruilova, sempre que non pase evidentemente algo extradeportivo, digamos, unha saída forma parte das carreiras. Crees que é suficiente para aguantar a Cachón neste caso, e é suficiente tamén o tempo que ten Cachón, eses 4 segundos, casi 5 sobre Coete?
O sea, eu creo que nadie se vai poder relajar, porque este tramo é un dos máis complicados do rally, dos que máis se ensucian, é fácil pinchar unha roda, entonces non te podes relajar un minuto, tens que ir moi atento a todo a condución, sin relajarse, intentar facelo o mellor posible, non deixarse nada. E ao salir así os tres pilotos, pues calquera pode cometer un erro e mudar a clasificación, pero bueno, se non pasa nada, creo que debería quedar así. Un erro que estamos vendo xusto a saída como que cometeu Coete, non? Porque 10 segundos de penalización por unha falsa saída, bueno, non sabemos, arrancaría antes, pero es que estaría agora mesmo moi pretiño, estaría segundo e moi preto de Ruilova, non? Sí, efectivamente, é un error, bueno, que se dá bastantes veces, que según se tipifica no anuario da Federación Española, unha falsa salida é cando sales antes de tempo. E a penalización mínima é de 10 segundos. Coete exactamente só se adiantou 2 décimas e por esas 2 décimas, bueno, pues 10 segundos de penalización. Se non fose por eso estaría 4 segundos de Ruilova e pelexando no mesmo segundo que Cachón. Pois sí. Estaría... Pero bueno, coñecendo a Coete, sabemos que non vai ser dos que levante o pé do acelerador, veremos ao final como están, aí ven esa penalización, precisamente. Tamén Ares tivo 2, pero non tiñan que ver con 2 de 5 segundos antes do abandono, neste caso. Si, eso foi, as de Iván son por desplazar uns pontóns nas chicanes, que tamén está, aquí todo está penalizado. Todo penalizado, claro. Hai que fiar moi ben a condución. Sí. Bueno, David, antes de que empecen a chegar os pilotos, de que saian os importantes, contanos un pouco como está sendo, que para esta temporada para ti para Pepe un pouco complicada, e iso que comenzastes moi ben con podios tanto en Montecarlo como en Croacia. Pois sí, a verdad que foi unha pena, porque en Montecarlo chegamos ao último tramo primeiros da World Rally Car 2 a nada, e ao final acabamos segundos a 3 segundos do primeiro, que para nós foi un super resultado. Fomos a Croacia e fixemos un terceiro que tamén está moi ben, 2 podios, 2 carreiras, e desafortunadamente hubo complicacións, bueno, cambios de equipo e todo eso. Fomos a Portugal, un golpe, e a partir de aí xa todo parece que se complicou máis. Estábamos inscritos en Cerdeña, xa non podemos nin asistir ao rally. Vamos a deixar todo un pouco igual aprazado para empezar fortes a seguinte temporada, non? Bueno, nunca descartamos nada, nos seguimos traballando, intentando seguir facendo algo este ano, pero bueno, a idea xa é pensar no ano que ven. Facer algo, vamos a decir, pola tua conta ou non? Sí, bueno, ahora mismo basta que este é unha novedade, non sabe ninguén. Vou correr o Campeonato Canario, que ali fai bo tempo, as islas e tomas o sol un pouco tamén. Sí, con un bo amigo meu, Geray Lendes, e intentar axudar a ganar o Campeonato de Canarias. Pois bueno, aí vemos a presentación de algúns dos pilotos. Estaba vendo tamén a lista de retirados, non? Neste caso, ademais de Iván Ares, pois bueno, houve outro, Álvaro Muñiz, que está facendo unha boa temporada, verdad, nas súas participacións, que tampouco puido continuar neste Rías Baixas, que bueno, moi positivo, non? A volta deste rally, non? Sobre todo por Galicia, que teña polo menos 2 é o mínimo que debía ter. Sí, moi positivo para nós, porque a verdad que, bueno, sempre comentamos que a afición do norte é a mellor que hai, o sea, non é porque eu sea de aquí, pero é verdad, onde máis afición hai no automobilismo, tanto Asturias, Cantabria, Galicia, e Galicia merecíase ter un segundo rally no supercampeonato, xa por organización, por espectadores e por todo, o sea, e bueno, que menos que un Rías Baixas como este, con este nivel de inscritos, con este nivel de organización, unha maravilla de rally. Bueno, este tramo que estamos vendo, bueno, ahora de Salceda, é un vello conocido para todos os que corremos tanto no gallego como no Campeonato de España, porque se fai unha variante no sur do condado e esta mesma variante fíxose no Rías en anos no 22 e no 23, por eso en principio eu pensei que Coete iba a salir con unha ventaxa por conocer o terreno, pero resulta que Ruilova e Cachón que prepararon ben as cousas tamén. Bueno, estánse facendo ben as cousas, polo que vemos tamén a Asturias, nos nosos veciños. Se falábamos do norte, bueno, pues hai que incluir sempre Asturias, non? Nesta carreira. Aí, pois xa estamos, está chegando Unai de la Dehesa, que se non pasa nada, pois vai conseguir liderar e gañar, non? Pois as 3 competicións, o Desafío, Peugeot Rally Ibérica e a Beca Junior. Sí, un piloto que, bueno, que xa non é a súa primeira participación no supercampeonato, xa conocemos de outras copas como a Copa Suzuki,
pero é un piloto que en verdad que en cada copa que participa sempre pon un nivel moi alto, dá gusto velo. E aquí temos o piloto de aquí, de Galicia, Dani Verdomás, que tuvo esta oportunidade Con Toyota, neste caso. sí, que lle dou esta oportunidade Teo Martín. Ojalá vexa o potencial deste piloto que en verdad o merece e que lle den oportunidade de continuar un programa no supercampeonato. Está facendo un moi bo campeonato galego, onde hai dúas ligas, non? Sí, bueno, na que claro. está Víctor, o teu amigo, compañeiro, o que Sí. estabas ata esta temporada, e despois está un pouco o resto, non? De pilotos. Bueno, pero en algún tramo fai nos correr incluso fai correr a Víctor e a Meira moito. O que pasa que, bueno, tamén hai un cambia de coche en cada carreira e iso creo que non está favorecendo demasiado. O sea, debería consolidarse nun vehículo solo, centrarse, intentar entender o coche para conseguir ir todo rápido. Ali vemos asomarse polo detrás o Alpine, que era unha incógnita que tiña eu de velo no supercampeonato, que sigo tendo unha incógnita, aínda que me gustaría que, porque, bueno, Cajiao, todas as copas que correu e todo o que correu sempre demostrou que é un piloto super rápido, e gustaríame que salira a medirse no supercampeonato cun vehículo da un Rally 2, un R5. Estaría ben. Despois nos comentas, porque ademais Cajiao parece ser que eu non o sabía, comentaches ti que non está correndo nas mellores condicións físicas neste caso. Aquí temos a Manuel Fernández, que é un piloto de aí da zona e, bueno, sempre estuvo... Coñece os treitos. Sí, bueno, claro, conocedor da zona e piloto que a veces sale no campeonato gallego tamén e que sempre lle dá vida aos rallies onde participa. Pues esta chegada aí con nesa rotonda. Sí, este tramo é un dos máis complicados do rally porque ten moitos cambios de ritmo, zonas moi sucias e depois, sin embargo, cambia a zonas máis limpias, pero, bueno, en general é super rápido, aínda que non parece, e é moi complicado este tramo, dos máis difíciles do rally. Bueno, nos comentamos, entonces vemos aí a Cajiao que, bueno, non está correndo nas mellores condicións, non? Sí, él mismo comentou que se encontraba mal, que leva 3 días cun cuadro febril, que non, claro, eso é complicado, correr xa nesas condicións é difícil manter o nivel de concentración, porque, bueno, físicamente non te encontras ben e iso ao final afecta a túa concentración e ten moito mérito o que está facendo. Pois si falábamos de aí que estamos uns 25 graus, cantos graus pode haber dentro dese mono, dese casco, dentro do... Moito, porque se vos dades conta, os coches de carreiras non teñen unha ventanilla como un coche de calle normal, sol ser de metacrilato pequeniña e o aire pasa de largo, non entra, e dentro vas ca roupa inífuga, por encima a capa do mono que é gruesa, e depois soto casco e casco, pues, é moi fácil que dentro do coche que se estén alcanzando os 40 e pico grados. Moi fácil, en Ourense teñense medido cando días de calor hasta 60 grados. Sí, hasta 60 grados dentro, casi como unha sauna. Eso diría que ata perigoso, non? Porque sí, bueno, para vos, porque é moita calor. Pasou en algún rally, porque en Ourense e sur do condado suelen ser os que máis calor, e no sur do condado ano pasado hubo que trasladar a un piloto e un copiloto, un centro médico, claro, por un golpe de calor. Sí. Pois aí sai Cajiao. E, bueno, a ver que tal esa loita con Pardo, os dous discípulos do mesmo xerif, por decir así, de Chema Rodríguez, non? Antes, ainda que fora por fora, falábamos de, bueno, ordes de equipo aquí non debería haber. Bueno, son 2 segundos e medio de diferencia entre os dous, pero, bueno, que compitan e que o fagan o mellor posible, supoñemos, non? Sí, bueno, son suposicións, non sei, pero, bueno, é raro que as órdenes de equipo, se estuéramos falando que estuveran competindo no Cera, pois probablemente debería ceder a posición a Cajiao, que é o que se xoga o Cera, pero aquí como ningún sigue o campeonato, supoño que terán cancha para poder correr o que poidan e que gane o mellor. O mellor, o máis rápido. Aí temos a Pardo, que está facendo unha sección maravillosa, o sea, está mellorando moitísimos tempos e está lle poñendo as cousas aí complicadas a Cajiao, e máis, nalgún tramo xa se ve a 4 segundos dos tempos dos 3 tenores do campeonato. Pois sí. Bueno, este derradeiro tramo, non? Pois Manuel Fernández, falabas ti que coñecía, pois quedou por diante de Unai de la Dehesa con tempo de 7:49. Bueno, sacoulle 7 segundos, 7 e medio en concreto. Sí, ao ser coches de diferente categoría, é unha cousa... Está claro. A ver ahora o Alpine, que, bueno, ahora empezan os tempos, de verdade, os pilotos que van rápido, xa a ver son as referencias. Sí, as referencias, xa son máis boas. Sí. Xa podemos ter unha referencia con Verdomás e depois xa o Alpine, que aí vai ser máis ou menos o tempo de Pardo máis dos tenores. Temos aí a Pardo, se vemos a Cohete detrás. Sí.
que se vos fijades cando vai tomar a salida sempre ten un... Bueno, todo o mundo fai, eu creo que todos os pilotos son un pouco supersticiosos, cada un ten o seu ritual e o de cohete é peculiar. Se vos fijades cando se acerque, despois ten a porta aberta, depois en placer, depois dase uns golpes no casco con ambas mans e é protocolo así de... como para, bueno, un pouco supersticioso. Bueno, pues aí sae rapidísimo Javier con dous coches prácticamente calcados. Tamén chegou xa Sergi Pérez con un tempo de 7:44 agora, pois este xa pode servir un pouco máis de referencia. Sí, Sergi é verdad que é un piloto novo que destacou na Copa Peugeot ano pasado e, bueno, conocedes ese fillo do jefe de Mavisa e el destacou na Copa Peugeot ano pasado, fixo moi ben e, bueno, aí tedes o protocolo. O protocolo se abre a porta, sí. E este ano tuvo oportunidade de salir nun R5 e, bueno, empezou con un regular, o sea, tuvo un golpe fuerte en Lorca e despois en Orense nos test tamén outro golpe, entonces, bueno, ten que ir un pouco máis tranquilo. Bueno, os Hyundai que non están tendo moitas... Palomo tamén abandonou Ourense e abandonou aquí tamén. Sí, que pena, a verdad que un pouco triste para Palomo non poder nin tan siquiera tomar case a salida, non facer ningún kilómetro. Bueno, aí tedes a cohete listo, a porta aberta, ahora é cando a cerra e depois empeza cos... Ese son o copiloto, creo que hasta pasaría medo vendo facer iso, sí, piloto. Bueno, temos a Pin con el que sempre comentamos, ¿no? Que parece, desde que chegou el, como que lle deu un pouco máis de tranquilidade, que era demasiado cohete antes, ¿no? Claro, demasiado foguete desbocado, por decirlo así. Creo que a antítesis de cohete van, bueno, claro. Son... É o susto que se tiña que ver, aí está, ves, golpeándose no casco, aí está, ese é o protocolo de salida. E Pin, pois eso que decimos, que é unha persona moi tranquila, moi asentada, que en verdad sabe calmar a cohete cando ten que calmalo e leválo polo sitio, e desde que él se sentou aí, eu creo que lle... Porque vos, os copilotos, aparte de leer, non? Sí. Todo tedes outros traballos, non? Facemos unha lectura da carreira, que vale. A veces tens que traballar como psicólogo. Cando o piloto se funde un pouco, tens que animalo para que colla un ritmo outra vez, ou cando pinchas, pois veña, non te veñas abaixo, vamos a volver a tirar. E ás veces tamén, cando hai un exceso de ataque, pois ao mellor tamén tens que frenar un pouco. Claro. Oye, mira que así vamos a... Isto vai por mal camiño, vai pasar algo que non debería pasar. Claro. A veces non faz dicíndollo, a veces só coa forma de ler as notas eres capaz de frenar un pouquiño. Aí temos a... Sí, bueno, non o vemos aínda agora, sí que o vemos en pantalla, o Nai de la Dehesa, pois gañadora aí xa en Salceda, pois desas tres, creo que foi das tres, está contento agora, seguramente escoitamos con Rodrigo. Volvemos a esta imaxe dos primeiros, iba a decir kilómetros, primeiros metros, non? Deste último treito. Falábamos antes de, bueno, que as normas din que o TC Plus ten que ir, non? Na primeira pasada, pero unha pena, bueno, xa que podemos ofrecelo, non ter o TC Plus nesta última proba, que lle daría máis emoción, se cabe. Sí, a Federación debería darlle unha volta a esa normativa, porque o que di é que o TC Plus que debe ser a primeira pasada dun dos tramos máis representativos do rally. Pois só con retirar o de que sea a primeira pasada poderíamos facer que cadrara como pasa no Mundial, co último rally ou co último tramo, perdón, ou co tramo que se retransmite na televisión, que lle daría un plus de emoción, claro. Porque sempre os pilotos de arriba xoganse 3, 2 e 1 puntos, neste caso foron 3 para Cachón, 2 para Ruilova e 1 para Cohete. É unha pena que non sea nesta pasada, porque por cima de xogarse o rally, que se xogara no último tramo tamén claro. Eses puntos extra. A ver se a Federación nos escoita e lle dá unha volta. Aquí temos, compañeiros, a chegada de Unai de la Dehesa. Vamos a ver se podemos recoller as primeiras impresións dun Unai de la Dehesa que gaña beca, que gaña todas as competicións das que compite. ¿Qué tal? Muy bien, muy contento. La verdad que este último bucle se nos ha hecho eterno, la verdad. Entre que estábamos malos y un ruido que nos ha salido hoy que nos tenía fritos, pero bueno, bien, súper contento. La verdad que muy feliz. ¿Sabemos que o ruido ou non? No lo sé. De momento hemos llegado, que es lo importante, así que podemos estar felices por eso. E a seguir sumando puntos de cara a esa beca, supoño que é o gran objetivo desta temporada, e moi ben o periplo galego. Sí, la verdad que no se puede pedir más. Súper contento, primeros en Orense y primeros en el Rías también, así que muy contento. Bravo, gracias. Gracias.
Pois aí estaba os tempos Verdomás, que fixo 7:24. Estaba aquí intentando mirar os tempos da mañá por ter así un pouquiño a referencia. O máis rápido aquí foi Cachón. Con este rally. Nada, moi contento. Foi un fin de semana moi progresivo para nós, probando diferentes cousas cara a próxima cita aquí na casa tamén. Bueno, moi contento. Oye, un rally que, lémbrame, o primeiro rally que corrías na túa trayectoria e gañabas un rally Rías Baixas do galego, non? Era o segundo rally que facía, pois aquí o Rías Baixas na miña terra e ganábamolo. O sea, que un rally máis da casa que ten boa lembranza para ti e vas sigues sumando boas sensacións, non? Sí, a verdad que o rally só celebrarse aquí tan cerca, pois a todos nos tira sempre pois poder estar aí e bueno, eso, pasalo ben, disfrutar e dar gracias a todos vos e a afición. Gracias. Una última pregunta. Bueno, pois xa empezan a sair os grandes, os peixes gordos de aquí, a ver que veamos os tempos. O mellor pola mañá foi Cachón con 7:17, Ruilova con 7:18, Suárez 7:19. Un pouco por telo así de referencia cando sai agora precisamente Ruilova. Xa temos os tenores todos no tramo, xa está, vimos a salida antes de Coeta, de Cachón non la ofreceron, pero xa está en tramo tamén. E ahora mismo acaba de sair Ruilova. Bueno, vedes que a orden de salida é diferente a clasificación, porque sí, está tamén así estipulado que faz un regrupamento antes do último tramo, do que se retransmite pola tele, e se invirte a orden dos 10 primeiros da clasificación. Por eso sale Ruilova indo primeiro, sale de décimo, e a partir de aquí xa se volve a orden normal El percance de Orense, de cómo salir más. parecía que no, pero siempre tenía el run en la cabeza. Me ha costado sobre todo las segundas pasadas con las suciedades, así que nada, toca analizar todo lo que hemos fallado para seguir mejorando y en Asturias más y mejor. Dar las gracias a todo el mundo por hacerme estar aquí y nada, a por más. Bueno, oíamos aí que nos comentaba Sergi Pérez que despois do golpe de Orense que lle costaba un poquinho máis coller ritmo, eso suele pasar. Cando tes un golpe así nunha zona sucia, depois cando ves a gravilla non a queres ver nin de cerca. O sea, non, es un pouco de respeto hasta que volvas outra vez a... É un rapaz novo e rápido, volve a coller outra vez confianza. Bueno, pues vanse aí acumulando os pilotos. Temos tamén aí chegando onde está Rodrigo a José Luis Peláez. Temos a máis pilotos nesta liña de meta, a José Luis Peláez. ¿Qué tal, José Luis? Bien, súper contento de haber acabado así el rally. Tengo la suerte de tener un equipo detrás de personas estupendas y bueno, desde el principio hemos sido martillo pilón, hemos ido cogiendo poquito a poquito mejor ritmo. Súper satisfecho con los tiempos de hoy en concreto. Y nada, ahora celebrarlo un poco. As sensacións antes do parón, non? Coller forzas para cando volva despois do verán? Sí, he comido un bocata de jamón bueno y es lo que nos ha dado fuerzas. Agora que la toca lo pulpo, non? Un poquito de pulpo, sí. Venga. Gracias. Hasta luego. Bueno, vemos ahí a Verdomás y veíamos a pasada de Coete que, bueno, a veces é difícil apreciarlo nas pantallas, a mí dame a pinta que vai a tope. Sí, estou vendo aquí nos intermedios que no primeiro intermedio que está a 4 km iba máis rápido 2 décimas Ruilova que Coete e iba un segundo con 2 máis rápido que Cachón, e no segundo intermedio que está no kilómetro 8 escoitamos ahora a Verdomás. Bueno, la verdad que muy contento, muy cómodo, sobre todo ahora en las últimas pasadas de la tarde, ¿no? Y nada, pues súper orgulloso y sobre todo pues agradecido a toda la gente que montó un poco el proyecto, que la verdad que ha sido un fin de semana inolvidable. Bueno, sobre todo pues, ¿cómo te lo explico? Fascinado con el ritmo de los de arriba, porque realmente cuando pensamos que íbamos corriendo todavía tienen un punto más y la verdad que es envidiable que consigan ese ritmo y creo que el campeonato está en un punto óptimo ahora mismo. Espectacular este rally, espectacular a montura. Haberá máis oportunidades ou non? No lo sabemos, la verdad que el coche 10 la verdad nos dio mucha seguridad y mucha confianza desde un primer momento ya y nada, la verdad que creo que Toyota España, Breogán, Diciclin, Stark, etcétera,
han hecho todos un globo y un conjunto bueno y no sabemos si podremos continuar. Esperemos que sí, sobre todo ilusión tendríamos mucha en poder hacerlo, sobre todo en hacer más carreras, ir encontrando ritmo y demostrar un poco nuestro potencial. 7:22 para Pardo, pois clavou o tempo da mañá. O mesmo, 7:22 con 2 pola mañá e agora pois igual, prácticamente. Sí, é o que me estaba sorprendendo neste rally, que están facendo os mismos tempos na primeira pasada que na segunda. Non se debe estar ensuciando moitos tramos. E na conte vi unha imagen de 7:19 para Coeto Suárez. 7:19. Igual que pola mañá. Igual que pola mañá. Con décimas de diferencia, pero igual que pola mañá. Sí, que fan os mismos tempos, unha cousa increíble. Pero si se repite isto, en teoría, quedará máis rápido todo... sería Cachón. Cachón. Pero quedará todo igual. Sí, porque Cachón foi 7:17 pola mañá, a ver agora 7:18 Ruilova. Mentres veíamos xa chegando ese punto a Cajiao, a ver si, bueno, non se lle veía mala cara. Bueno, outra cosa é a procesión, como vaya por dentro. Sí, a ver ahora que cheguen. Estamos vendo esta cámara interior, ainda que a calidade de imaxe non é a mellor. E bueno, pois está todo... Pero bueno, con isto acaba de, bueno, nada, confirmarse que Pardo queda por diante de Cajiao. Sí. E a ver estes 3 tenores e depois temos outra bonita loita aí que teríamos que estar atentos, que é na Copa Toyota, que temos un piloto gallego, a José Lamela. Vamos a Jorge Cajiao. ¿Qué tal, Jorge? ¿Satisfeito? Sí, ya nunca tuve tantas ganas de acabar tan pronto una carrera, la verdad, desde ayer. Pero bien, satisfecho, un rally de menos a más, adaptándonos Pablo y yo, que era la primera vez que subía conmigo, pasándolo bien, yendo con un ritmo cómodos, sinceramente, y nada, sufriendo un poco con la fiebre que tengo estos días, que me está jugando una mala pasada y bueno, luchando. ¿Sigues tendo esa fiebre hoxe ou melloraches un pouco con respecto a onte? Seguimos igual, y ahora la garganta también, y estoy un poco mal. E unha última, Jorge, hoxe desearías que chovese pola mañá, que queren ver a este vehículo enmollado contra os R5? Prefería que no, la verdad, hoy prefería que no, pero bueno, si llueve, que llueva todo el día, que no esté intermitente. Venga. Pues ahora recuperar. Bueno, ahora para cama, non? Ten Claro, ganas, está mal, Pobre Jorge, a verdad que ten moito mérito eso, que estar correndo nesas condicións físicas que te merman moito e non me extraña que teña ganas de acabar. Aí está Pardo e vemos que Cachón, bueno, levantou, creo, algo 7:21 fixo, 4 segundos máis. Este sí que non igualou, pero bueno. Preferiu, supoño, que non arriscar tanto, non? Sí, non tiña por que facelo. É complicado regular tanto, 7:24 verdo máis. Sí, a verdade que fixo moi bo tempo, verdo máis, por iso te digo que é unha pena que non lle den, bueno, ojalá vexan o piloto que é, o que pode aportar ao campeonato e lle ofrecen a oportunidade de continuar cun programa, igual que Pardo, que xa vedes que sí, que en verdade xa están os tempos dos 3 tenores, o sea, que non sería un pouco lle falta. Sí, sería bonito que deixaran continuar a Pardo nalgúna carreira máis co Skoda, que parece que se adapta mellor que o Alpine. Que o Alpine, bueno, supoño que é máis complicado, non? Non sei. É que eu nunca probei un Alpine, pero bueno, levo moi ben con Javier, que corre con Iván, que é copiloto tamén de Cajiao, e que podémoslo escoitar. Xa está aquí Javi Pardo. Javi, ¿qué tal? Cuarta posición, pero satisfeito? Sí, moi satisfeito, moi contento, sobre todo estas segundas pasadas destes tramos de hoxe fomos realmente cómodos, estamos xa, se antes estábamos a un pasiño, ahora estamos xa a medio pasiño dos de adiante, non? Entonces as sensacións foron todo o rally moi boas, pena dun pinchazo no primer tramo que
me sacou algo de ritmo, de confianza, de ánimos incluso, bueno, intentei recompoñerme e creo que fixemos moi ben, hai que darlle enhorabuena a todo o equipo, espero que ahora a José lle fose todo ben e afianzase esa terceira posición, que son moitos puntos, e agradecer ao equipo Recalvi por darme un coche espectacular. E seguirá dando ese coche espectacular en seguintes citas en Asturias ou non, xa que estamos tan pretiño dos tres tenores? Bueno, eso non o sei todavía, creo que vai ser un pouco como todo ano sobre a marcha. Según este Chema de animado, sei que está moi contento con todos nós, con Jorge, con José, conmigo, respectivos copilotos, evidentemente. Así que nada, veremos hasta onde damos tirado e super contento do rally que fixo todo o equipo Recalvi. Veña, enhoraboa. E agora preparar a boda, non? Eso é, que pronto xa... Eso sí que é un tramo difícil. Ánimos, gracias. enhoraboa. Pues felicidades por... Non o sabía, sabía lo ti. Pois non, enhoraboa, Javi. Bueno, Pues estamos sí, vendo ese sí aquí. Ese sí que é un tramo. Estamos vendo aquí como queda a Sí. clasificación general e, bueno, así podemos facer as nosas cábalas do campeonato. Sí, xa que estes ti por aí, pois pues Sí, mira, aquí están. O sea, o que falábamos que Ruilova 133. Sí, en netos. En netos, claro, en netos descontando os resultados, Ruilova descartaría os 10 puntos de Ourense e querería ese 133 netos, que é o mismo que ten Cachón en netos e Coete 132 en netos. Co cual chegamos ao descanso do verán cos tres pilotos aí nun punto. Increíble. Bueno, van a estar os rallies de Asturias, cuidado. Así, dos rallies de Asturias con tres pilotos asturianos e cun punto de diferencia. E aí vemos a Javi saudando ao seu compañeiro, a Coete, compañeiro de Recalvi. O gran Coete, que non sei se... Vamos a deixarlo descansar un poquinho, que está chegando. Bueno, Coete, valoración deste Rally Rías Baixas. Un rally moi duro, fiximos o que pudimos, o primer día corrimos moitísimo, hoxe tamén, pero non foi suficiente con a penalización, jodió o noso rally, non estou de acordo con nada de lo acontecido, pero bueno, hai que seguir traballando, o campeonato é moi largo e bueno, estamos na bona posición. Vades ao límite, o sea, ver as cámaras on board, ver cada treito é espectacular. Sí, siempre vamos a tope y el campeonato está para ir siempre ao máximo, non se pode deixar nada na casa. Veña. Gracias. Bueno, sempre claro, non estaba de acordo con esa penalización, o que pasa é que eso, bueno, son datos obxectivos, non? Si saes antes, saes antes, non hai moito... Sí, eso é unha fotocélula que é automática e el sabe cando arrancas, o sea, son 2 décimas, claro, pero bueno, está así estipulado. Quizás sea algo de máis, pero bueno, de penalización, pero bueno, está así estipulado. Norma é así para todos. Bueno, pues estamos xa rematando. Quédanos por escoitar o gran gañador, a Ruilova. Diego Ruilova, segunda proba para él e a Cachón. Primeiro, ahora temos a Cachón. A Alejandro Cachón. Alejandro, cal é a valoración deste rally? Segunda posición. Bueno, pues muy bien, contentos, la verdad que no ha sido un rally nada fácil, hemos tenido bastantes problemas, y bueno, queríamos intentar llevarnos la victoria, pero un segundo puesto con el TC Plus nos viene muy bien de cara al campeonato, creo que ahora mismo nos volvemos a poner líderes, que ese era el objetivo, así que muy contentos. Cada punto vale, está de esos tres asturianos que non vos deixades ningún momento, Está claro, cada punto cuenta y hay que dar todo hasta el final. Gracias. Sí, como di Cachón, en puntos brutos, el poríase primeiro, 163, pero bueno, hai que descontar un resultado. Segundo, poríase Coete 160, Ruilova terceiro, 143. Pero eso en brutos, que a final do ano, co desconto... Habrá que verlo, pero bueno, sí. Está moi emocionante. A carreira vai ser entre estes tres e, bueno, xa con ganas. Unha magua isto de ter que esperar todo o verán, non? Por un pouco raro tamén, non? Todo o verán, bueno, sabemos que hai altas temperaturas, que bueno, pasan cousas, está esa aperta tamén de Javier, Coete, a relación entre os pilotos, por certo, desde aquí, chamamento a Chema para queremos, non? Coche para Pardo tamén, Fa Javi, Chema, que se anime, por favor, que dá gusto velo polas, que xa como persona increíble e dá gusto velo polos tramos. Aí está Ruilova, pois eso, gañou en Córdoba, en Sierra Morena, e ora pois gaña aquí en Galicia, despídese xa o Rally
das terras galegas, os rallies, despois de ter Ourense, despois de ter este do Rías Baixas no seu regreso. Bueno, podemos escoitar a Rui Loba, agora entrevistado pola Federación. Sí, la verdad es que muy felices, ha sido un rally muy duro. Después de Ourense pues no era fácil volver a luchar por la victoria, porque sabemos que si cometemos un error pues ya no tenemos descartes en el campeonato, pero bueno, creo que desde el principio demostramos cuál era nuestra velocidad. Cuando teníamos que atacar hemos atacado, cuando hemos necesitado ser más conservadores lo hemos sido, y bueno, aquí una victoria que se la quiero dedicar a todo mi equipo, que se la merecen muchísimo, y ahora nada, coger fuerzas en el verano para la segunda parte del campeonato, luchar por el campeonato. Enhorabuena, habéis hecho un gran trabajo, sobre todo también viendo el peligro que había en los tramos con tanto pinchazo. Sí, era muy difícil, era pues, muy fácil cometer un error, cometer un pinchazo. Este último tramo pues veíamos piedras en todos lados, me temblaba la pierna al frenar, todavía me sigue temblando, pero bueno, la verdad es que estoy muy contento. Ahora pues a celebrarlo, que esto es muy bien. Enhorabuena. Gracias. Bueno, pues a ver se escoitamos, non sei se Rodrigo pode telo, se non xa despedimos a ver que me indican. Un minuto, es que van a cortar. Diego, estamos a ver si Rodrigo co gañador. Sí, estamos aquí antes de que celebre. Vamos a ver, Diego, despois do acontecido en Ourense, supoño que satisfeito, non? Sí, muy contento. No era fácil después de Ourense, pues tuvimos un error y no era fácil volver a luchar por la victoria, porque sabíamos que cualquier error hoy nos podía costar el campeonato. No tenemos descartes ya, y bueno, creo que hemos hecho un trabajo perfecto. Hemos corrido cuando teníamos que correr, sido más conservadores cuando teníamos que ser, y nada, dedicarle esta victoria a todo mi equipo, a Citroën, que se lo merecen muchísimo. Ellos hacen mucho para que yo pueda ser el hombre más feliz del mundo, y se lo dedico a ellos. Gracias. Muchas gracias. Pois moitas gracias, Rodri, ao equipo desplazado aí ata Salceda. Felicidade, agradecemento ao público. Por certo, falabas de Lamela, Copa Toyota final, pois vai quedar segundo, a 6 segundos de Basas nesta Copa Toyota. Bueno, temos que marchar rápidamente, David, así que moitísimas gracias, un placer. Y vémonos nos programas, nas estradas, si en Canarias, pues en Canarias. Eso, vin de verme a Canarias, que ali está o tempo. Pues iremos por ali. Gracias a vos. Gracias a todos, vémonos despois do verán xa cos rallies de Asturias e con este emocionante supercampeonato.